Móstrase aquí a tabla co alfabeto grego, na que aparecen as letras maiúsculas, as minúsculas, o nome da letra e a pronunciación que lle corresponde. Seguindo o orden habitual de esquerda a dereita, imos ler unha tras outra as letras. Comenzamos polo alfa, que se pronuncia como unha galega. A súa correspondente letra maiúscula é idéntica á galega, como ocurrirá con outras a maioría das veces, o que fai que as letras maiúsculas sexan, en xeral, máis sinxelas de aprender. A continuación ben o beta, que se pronuncia como un b galego. Logo o gamma, equivalente exacto do g do galego, que sempre é suave. Fíxate na súa forma maiúscula, moi diferente ao galego. A continuación atopámonos co delta, que se pronuncia como un d galego. O épsilon, un e neste caso breve. Aínda que xa avanzamos que non nos vai importar na pronuncia a cantidade das vogais. O z que se pronuncia de s. Ollo coa letra maiúscula, pois pódese confundir co z galego. Veremos estas e outras dificultades semellantes nas prácticas que imos realizar a continuación deste apartado. O eta é un e longo. O z pronúnciase como z galego. O IOTA, sinxalamente como un i. O kappa como un k. O lambda como un l. O mi correspondese co m. O ni co n. O xi soa como ks. O omicron é o o breve. A moi famosa letra pi equivale ao p, o rho, o r do galego. O sigma, a letra s, que como podes ver, escríbese de dúas formas diferentes. O tau corresponde ao t. O Y pronúnciase maioritariamente como un i do alemán ou francés, pero veremos que ten outros posibles pronuncias. O Fi equivale ao F. O G equivale tamén a geada do galego. O si pronúnciase como PS e finalmente o omega é un o longo. Imos agora a facer algunhas prácticas de lectura que nos levarán a aprender o alfabeto sin maior problemas. Conforme xur de dúbida iremos resolvendoa e avanzando. Comenzaremos coas minúsculas que con diferencias son as máis usadas. Imos coas primeiras palabras. Intentade identificar as letras que compoñen cada palabra grega e o seu son correspondente. Por exemplo, no caso da primeira palabra, os componentes son delta, ro, alfa, mi e alfa. Por lo tanto, a palabra grega lese drama. Facede así co resto de palabras é aconsellable de ter aquí o vídeo para poder realizarse a presa ás prácticas. A lectura resultante das palabras gregas é, por tanto, drama, teatrón, aroma, logos e clima. Pasamos agora a profundizar un nivel máis no noso estudio do alfabeto. Como vimos, o sigma escríbese de dúas formas diferentes, como se pode apreciar nesta palabra. Escríbese de forma semellante a unha S latina só cando é final de palabra. Nos outros casos, en inicial ou medial, sempre é a outra forma. Esta mesma palabra sirvenos para precisar que dúas lambdas xuntas non se pronuncian nunca como unha elle galega son simplemente dúas landas, unha continuación de outra, dúas eles, pertencentes a sílabas distintas. Neste caso, a pronunciación é silogismos. Lembrade tamén que a gamma, como o gué galego, sempre é suave. Aquí temos outros exemplos destas colocacións. Si, si, Soses callais polis Tamén debemos ter en conta o seguinte feito. Se si o gamma vai diante de gamma, capa, gi ou xi pronúnciase como un n. Por exemplo, anquira. compara co galego áncora. Klange, Sphinx. Imos ver agora a clasificación das vogais para poder distinguir logos ditongos que teñen relevancia cara á pronunciación correcta do grego clásico. Unha primeira clasificación das entre vogais abertas e fechadas. As fechadas son a Y e a Iota. As restantes son abertas. As vogais tamén poden ser longas ou breves. Epsilon e Omicron son sempre breves. Eta e Omega son sempre longas. As demais poden ser longas ou breves dependendo da súa posición. Os ditongos formanse pola unión dunha vogal aberta cunha fechada. Os posibles ditongos son os que aparecen aquí na imaxe, clasificados segundo se formen con Y ou con Iota. Cando se produce ditongo entre unha vogal longa e o iota, esta non se pronuncia. Escríbese debaixo da vogal longa, aparecendo como unha pequena iota. Fixadevos nos dous últimos exemplos de ditongos con iota. Aí aparecen xa dúas iotas suscritas, pronunciándose esas palabras "gue e logo. A iota suscrita non se pronuncia, polo tanto. O Y é o son que máis dificultade adoita causar no momento da súa pronunciación, pois hai que ter en conta tres posibilidades distintas de pronunciación. Como unha I alemana. Para que se pronuncie así, a Y non pode formar parte de ditongo. Os exemplos que se mostran aquí son LICOS, SI, HIPO. A segunda posibilidade pronúnciase como un U do galego cando vai en ditongo, excepto no ditongo Omicron Y. Os exemplos lens aquí Zeus, Aucis, Euro. E, por último, a terceira posibilidade dase cando forma parte do ditongo Omicron Y. Este ditongo pronúnciase todo el como unha U, igual que ocurre no francés. Como exemplos temos UC, logo, parusia. a pesar do que nos usire o seu nome, non se trata de que exista nada espiritual na pronunciación do grego, senón que o nome espíritos se refiere á pronunciación aspirada ao comenzo dunha palabra. Existen dous tipos de espíritos ou aspiracións. O primeiro é o espírito suave, marcado cun pequeno símbolo en riba dunha vogal. O espírito suave non soa e non se ten en conta para a pronunciación. Aí temos como exemplo agros, égnia e. O outro tipo é o espírito áspero. O áspero ven marcado por un pequeno símbolo en forma de c, tamén en riba dunha vogal ou dun aro. O espírito áspero fai que o comezo da palabra sexa aspirada, como o h inglesa de home ou mesmo tamén a, G, a da galega. Exemplos: ho, hiper, gelas. Fíxate que se o espírito dase nunha maiúscula escríbese antes desta. Nos ditongos o espírito colócase sempre na segunda vogal, na fechada. Temos como exemplos aí heis e unoia. Hai que ter en conta que o espírito áspero pero sempre se pronuncia no inicio absoluto de palabra, nunca despois. Por exemplo, a seguinte forma é o artigo plural masculino como os do galego. Escríbese do seguinte xeito. Un erro típico de principiante é pronunciar oji co espíritu áspero no medio da palabra. O correcto é hoi co espíritu ao inicio. O mesmo sucede nesta palabra. Léase jeureka, non e jureka. Un ro o inicio de palabra leva sempre espíritu áspero, pero non se pronuncia. A ro sempre se di igual que no galego, vibrante o inicio e suave nos demais casos. Por exemplo, Roma, aroma. O grego emprega tres acentos, o agudo, o grave e o circunflexo. Imos traducir calquera dos acentos anteriores mediante un acento tónico galego, colocando -o no mesmo lugar onde está escrito. A única excepción dáse nos diptongos. O acento escríbese sistemáticamente na vocal fechada, pero pronúnciase na aberta. É normal e frecuente atopar varios signos nunha mesma vogal, sen que isto supoña problema algún para a súa pronunciación, Nestes exemplos dáse a concurrencia de espírito, acento e iota suscrita na primeira vogal da palabra. Oqueón, jeper. O punto e a coma utilízanse como no galego. O punto e coma equivale ao signo de feche de interrogación do galego e ponse ao final da frase exclusivamente, tamén como en galego. O chamado punto alto equivale a un punto e coma ou, ás veces, aos dous puntos. Márcase cun apóstrofo a ilisión, é dicir, a desaparición da vogal final da palabra, cando a seguinte empeza tamén por vogal. Aí temos o exemplo a lei, onde a vogal desaparecida é unha alfa. Adiérese aparece en vogais fechadas e indica que non se fai diptongo. No exemplo que vemos na imaxe, léese proíapsen, non proíapsen. Imos a recapitular todo o aprendido ata agora e polo en práctica cun texto en grego real, nada máis ni nada menos que do filósofo Platón, nun diálogo chamado Eutidémono que participa o seu propio maestro Sócrates e o interlocutor chamado Critón. Critón, tis en o Sócrates jo exces en likeio dielegu, e polis jimas oxlos periestequei, xostego que bulómenos acúein proselzón uden hoios te acusais a fes. Hiperkipsas mentoi cateido, kai moi edoxen einais senos tis jodielegu, tisen. Socrates, poteron cai erotas o criton, ugar geisala diesten. Criton, jon ego lego, ec desias tritos aposu cesto.